Saudar a Octavio Villazala. Boas tardes, Octavio. Con quen estás? Pois eu estou na gloria porque estou entre cans e entre terapeutas caninas, entón xa me contarás. Estou con Lucía, estou con Django, que é un can de terapia, un can de asistencia, un can que axuda as persoas, aos seres humanos, a que sexamos mellores, a que sea un vehículo ponte entre nós e eles, verdad que sí? Correcto. E digo unha cousa, canto tempo levas con Django? Canto tempo ten? Pois Django vai facer agora 6 anos que o adoptei. 6 anos? 6 anos. El ten 8. Sí? Pero adoptei cando tiña 2 anos, na protectora de Ourense. Ves? Mira unha cousa, hai unha cousa que me chama moitísimo a atención, porque resulta que hai un xogo que, fíjate, que eu traballo nos hospitales tamén, como a ti, con xente maior e todo máis, pero gústame moito este aparello que tens aquí, que nunca o vira. Unha ruleta. E entonces, ti nos podes facer unha... a ver como faz con el? Por supuesto. Explica como é. Para qué? Porque aquí o que fai xirar a ruleta é o can. Ah, mira. Non va a ser ti. Pero con unha pata. Cunha pata. Fua, eso non o ten a nosa ruleta, Eso non fai o can non lle A ver, dá a Django, pata. ven. Arriba. Pero solo. Sienta aí, sienta. Home. Sienta, vale. Toca. Toca. Aquí. Toca. Toca. Venga. Aí. Ala. Entonces Puede aí, girar, a letra número... A letra O. A letra O. Entonces, o máis rápido en decir unha palabra que comece por letra O... Homóplato. Pero eso xa non os cansos, os nenos. No, os nenos son os maiores. Os maiores, claro. Como Igual leva... Octavio. o máis rápido pode darle un premio can. Octavio. Todo de verdad. fuches ti. Octavio. No, que vai, ahora confirmo, pero creo que senta ten razón. A ver, vamos a volver a intentalo porque deulle con pouca forza. A ver, Sí. ven. Toca, Django. Ven, toca. Senta. Toca. Mira, que tío. Aí, ahora sí, bien. Coa letra U, o máis rápido. Unicornio. Pero este os gana todas, eh? Úbeda. Úbeda. Os Úbeda é con H, creo, No. gana con todo, mira, A mí- mira. Pero rouboume o premio, hai que darlle xusto no momento, non? Hai que Séntate. darllo Séntate, que no gane. Django, séntate. Eso é trampa. Que os- Penalizado. Os cas como son, tú se lle das de comer despois fan o que sexa, Claro. como escribir un libro, se fai Sí. falta. No, pero este can realmente O que pensamos sexa. que non, pero está traballando. Lucía é psicóloga, ti Sí. é psicóloga e traballas como psicóloga, fas intervencións asistidas. Asistidas, sí, É dicir, que eso es. traballas con un can. Acompáñame ao meu compañeiro de traballo. E en que nos pode axudar Claro, como a axuda? que as persoas que necesiten por exemplo, Django? Ou a ti, en que te axuda a ti. Digamos, eu vos pido que traballedes o vocabulario así, sen máis. Sí, queda soso. É certo. Outra vez o mesmo. Sí. Pero que os parece cando os dixen que Django iba a darlle a Sí. volta á ruleta? Claro. Entendo. Os chamou a atención. Entón, así é a forma de que o can facilite todo. Para Lucía. lograr os mesmos obxectivos, pero con can é máis rápido. Cal é o obxectivo que tes máis, que digamos que nos chame máis a atención con unha persona, por exemplo, maior, que ti, digamos, pois está maior, que ten un problema de cognición? Coas persoas maiores, sobre todo, o tema de mobilidade, vale? Que moitos pois ten xa moitos problemas. Con tal de acariciar o can, lánzanse encima da mesa Mira, tío. se é preciso. E xa teñen ilusión, non? Entendo que cada vez que chegan Esa ilusión. Tamén a nivel emocional, por exemplo, Me contabas antes de unha señora ou algo? un señor... Un señor. Pero non lle diga máis de comer ao can. Pero a min gústame, Hai Pero ten que facer algo, non? Había un... Bueno, No, esto rei. é o que pasa nas residencias de maiores. Claro, que lle van comer Que lle dan de mayores. constantemente. Constantemente. Que non se vas contar de ese? Pois ese home, por exemplo, pois non se relacionaba cos demais, nin con as traballadoras, nin, falaba moi pouco. Chegou o can, empezou a falar, pero mantén unhas conversacións tan largas co can, e comigo logo de rebote, obviamente. Ahora cada vez que me ve, un abrazo, un beso, que tal as O sea que festas, que tal... O can axuda a comunicación entre humanos. Sí, señor. Sí, E ademais, entre eles tamén se falan. é unha cousa moi importante para todos os que nos estades vendo, porque algo importantísimo, porque Lucía recolleu-no nunha canceira, Eso es. non tal? Eso es. Non hace falta que o can sexa comprado, ni de raza pura. Eso non é necesario. Aquí está o exemplo. É un mesturado. Canto tempo ten? Agora ten 8 anos. Comigo leva 6. Es que eu adoptei con 2 anos. Está O sea, precioso. non pasa Que nada maravilla. porque o can Está xa non sexa cachorro. Pois, Aquí está Pero adestrado. tampouco é un, digamos, como chamades vos, un palleiro, é un No, can que é unha mezcla É mestizo de Mestizo, labrador e mesturado. mastín. de labrador e mastín, non? Pero fixados, ademais, que boa relación ten Lucía, que che teño que dar aos parabéns, porque aquí tes o can, é a primeira vez que ven a un plató, digo eu, Primeira vez. e aquí está tan tranquilo, para que vexades como cando unha persona está en conxunto co seu can e o can está en conxunto con ela,
Non hai ningún problema. Pois vai ter que quedar Django un mes para traballar con nós, para coller tranquilidade de todos. Te contado, seguimos con Lucía, con Django e con Octavio. Queremos saber máis sobre as intervencións asistidas, como nos pode axudar, sobre todo os máis pequenos con dificultades para a aprendizaxe e os máis maiores. Que